Xornada marcada pola traxedia no concello ourensán de Muíños. Unha muller de 51 anos faleceu a pasada noite nun accidente de tráfico tras unha colisión cunha furgoneta. O home da vítima morreu só unha hora despois dun paro cardíaco ao presentarse no lugar do sinistro e coñecer a noticia. O condutor do vehículo que bateu coa falecida deu positivo na proba de alcolemia. O condutor da furgoneta estaba fora do vehículo con lesións de carácter máis leve e a condutora do turismo, un Citroën Saxo, estaba atrapada. Iniciáronse labores de escarcelación para liberala e cando chegaron os equipos médicos, a médica xa nos dixo que tiña lesións incompatibles coa vida e nada se pudo facer. Tamén hai que lamentar a morte dun home de 78 anos no concello pontevedrés de Vilaboa tras ser atropelado. A vítima cruzaba a estrada por unha zona non habilitada cando o alcanzou un vehículo. Os ocupantes do automóvil saíron ilesos. Boas tardes, hoxe xoves 4 de decembro, benvidos ao Galicia Noticias. E falando de estradas, a pouco de rematar o ano semella que a autovía A54 que conecta Lugo e Santiago pechará tamén o 2025 sen estar finalizada. As obras van xa contra o reloxo no tramo pendente entre Arzúa e Melide, pero todo apunta a que non se cumprirán os prazos. Lugo seguirá a ser a única capital de provincia non conectada coa capital de Galicia por unha vía deste tipo, e vilas como a Melide soportan o tráfico que hai que desviar. Rotonda é todo camións. É un lío. Claro, cada vez a prolongan máis, a retrasan máis. Isto está colapsado. Isto sempre está colapsado, ainda que digan que non, está colapsado. Tería que abrir xa. Se lles falamos de José Manuel Martínez Quintáns, igual non se dan conta de quen é, pero o dicirlles o seu alcume, Pandolo, daránse conta de que é un delincuente coñecido e perigoso. Pois ben, hoxe sentou no banco dos acusados da Audiencia Provincial da Coruña para responder, entre outros, de 3 supostos intentos de homicidio cando entrou roubar nunha casa habitada en Ordes. A Fiscalía pide para el, só polo xulgado hoxe, penas que suman 36 anos de cadea. Escoiten o relatorio de delictos que lle imputan en palabras da súa propia defensa, que, por certo, vai pedir a libre absolución. 3 homicidios intentados, 2 de ellos concurren con delito de lesiones, uno de ellos no, un robo de vehículo en casa habitada, un hurto por el tema de las cosas que cogió dentro de la casa y un delito de coacción, si mal no recuerdo, y la tenencia ilícita de armas con el agravante o la situación de que el arma tenía el número de serie borrado. Saiu durante unha hora a facer un recado e cando volveu os ladróns xa entraran en varias casas, entre elas a súa. Isto que lle pasou esta semana a este veciño do lugar de Paio, en Lalín, é moi frecuente no rural galego. Hoxe falaremos con vítimas destes roubos e coa Garda Civil, que explicará ben que se pode facer para previr os asaltos e que hai que facer se xa roubaron a un. Entrei, todo de volta, levaron o ouro todo, levaron os cartos dos netos, o que ten ali no peto. É importante iluminar o exterior das vivendas, é importante ao mellor ter unha alarma, é importante pechar, moi importante. Volven denunciarse roubos na comarca do Deza malia a detención de 4 presuntos ladróns da que lles falamos a semana pasada. A Garda Civil investiga polo menos outras 4 denuncias. Entraron en casas de varias zonas rurais do concello de Lalín. No lugar de Palio en Lalín contan que os cacos entraron en varias casas. Aquela tarde Juan saíra co coche facer un recado. Volveu en cousa dunha hora e xa estaba o barrio revolucionado. Estaba a Guarda Civil e que limitaron aí. Entonces eu fui para arriba, entrei, todo de volta, levaram o ouro todo, levaram os cartos dos netos, o que ten ali no peto. Roubaron na casa dos veciños e na del. Reconstruindo aquela tarde, lembra que lle chamou a atención ver 3 persoas descoñecidas paseando polo lugar. A primeira vez non me estreñou que viñera por aquí. Depois a segunda vez chamou-me a atención. Eu nunca os vim por aquí, chamou-me a atención.
Sospeitan deles, creen que vixiaban o lugar porque aproveitaron o momento xusto cando quedou baleiro. Sen testemunhas, a Garda Civil investiga os feitos. Acolleron huellas, pero parece ser que teñen guantes, entonces non viron o que é a huella do pé, eso sí. Pero, bueno, a ver se sirve de algo. Dixéronme que o que é seguro é que entrou o mismo ali que aquí, que é o mismo. E quizáis tamén os mesmos que entraron nunha casa en Regufe. E fixeron moito daño. Entraron aquí a unha casa, aquí a un veciño. Bueno, según dixeron aquí, que lle romperan os materiales da cociña e todo nada máis. Sí, polas casas que andan o diñeiro e as joyas. E cando entran e destrozan. Así que eles xa están pensando en instalar un sistema de vigilancia na nave. Andas un pouco con medo, porque, bueno, é outro ollo todos os días. E é do que vivimos. Andan pola zona. E non sabemos cada día, se cada tócanos a nós un día ou outro, e non sabemos que día vai ser. E se nos veñan facer daño aquí... En Feas, tamén en Lalín, outra afectada contanos que librou por pouco. O carpinteiro que traballaba na súa casa espantou 3 persoas que xa ían escaleiras arriba. Despois dunha operación que deixou 4 detidos e un investigado por atracos na zona, a Garda Civil investiga agora 4 novas denuncias por roubos en vivendas na comarca do Deza. Non se sabe se estas denuncias están relacionadas con esa operación Loño de roubos no Deza, onde a colaboración cidadá foi clave. A Garda Civil advirte dun aumento de roubos en zonas despoboadas. Acabouse a política de portas abertas no rural galego. Importante pechar as portas, pero mirando polo cerrollo. Para nós moitas veces é moi importante a información. Unha pequenos datos dunha matrícula, un color dun vehículo, un ruído, calquera cousiña é moi importante que nos chamen. Foron as claves para o éxito da Operación Loño, o último golpe do equipo Roca de Pontevedra, unha banda que actuaba nas comarcas do Deza e mesmo do Ulla. 4 detidos e un quinto investigado por case unha ducia de roubos. Viviendas, locales sociales, e incluso algunha nave que levaban produtos agrícolas. Era un grupo moi activo, un respiro. Actúan protexidos polo despoboamento do rural. As vivendas aisladas son unha problemática. As principais vítimas, os maiores, para axudalos a protexerse, puxose en marcha o Plan Maior, con visitas, charlas e consellos, que tamén os hai. Temos que desconfiar un pouco da xente que nos ofrece luz, cambios de gas, non deixar a vista útiles de labranza, e nunca se paga en metálico. Non? É importante iluminar o exterior das vivendas, é importante ao mellor ter unha alarma, é importante pechar, moi importante pechar. Non é como antigamente. Entran nas casas buscando cousas de valor, pero cando non as atopan, estragan e, sobre todo, deixan a sensación de medo, de indefensión nun espazo que antes se sentía seguro. Lo que siento es una sensación de inseguridad porque, entraron como si no hubiese cerradura. Estamos así diciendo, Dios mío, estamos durmiendo, echa alguén entra a casa. De inseguridade, a xente a nadie lle gusta que lle entren, que lle anden nas súas cousas, na súa intimidade. Os teus recordos, o que sea unha alianza. O equipo Roca que peitea o rural palmo a palmo insiste na importancia de denunciar, por pequeno que sexa, o valor do roubado. Que presenten denuncia, que é importante que non se toque nada. É importante facer un perímetro, porque os autores dos roubos sempre deixan pesadas no chan, huellas, que nós vamos cos reactivos e que podemos sacar indicios ou probas. Porque non hai crimes en rastro, nin tampouco roubos en pegada. Antonio Tuñas, veciño de Mazaricos, a cuxa busca corresponden estas imaxes. Javier Iglesias, de Culleredo, tamén desaparecido. Son vítimas presuntamente de José Manuel Martínez Quintáns, Pandolo. Hoxe xulgárono por entrar a roubar nunha casa habitada en Ordes e emprendela a tiros no interior. Así lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. Traxedia no concello ourensán de Muíños, unha muller de 51 anos faleceu nun accidente de tráfico presuntamente provocado por outro condutor que deu positivo en alcolemia. O marido da vítima presentouse no lugar do sinistro e, tras coñecer a noticia, morreu dun infarto. Acaban de informarnos de que acaban de deter o conductor por un delito de homicidio. O coche que conducía a muller falecida quedou desfeito. Presuntamente bateu contra el unha furgoneta que baixaba pola U1205 cara a Muíños. Invadiu o carril contrario. O condutor deu positivo en alcolemia. O condutor
furgoneta estaba fora do vehículo con lesións de carácter máis leve e a condutora do turismo, un Citroën Saxo, estaba atrapada. Iniciáronse labores de escarcelación para liberala e cando chegaron os equipos médicos, a médica xa nos dixo que tiña lesións incompatibles coa vida e nada se pudo facer. A traxedia non remataba aquí. O marido da falecida, ao ver que non chegaba a casa, colleu o coche e foina buscar. Fixo camiño cara á residencia de maiores daquela saíra de traballar ás 10 da noite e atopouse co accidente. Tardaban en chegar á casa porque salía de traballar daqui á noite e veu en busca dela, encontrouse co panorama e deulle o jamacuco, xa tiña problemas cardíacos e deulle un infarto e non o deron salvado. A muller xa estaba fallecida. Prestóuselle apoio psicolóxico para comunicarlle a traxedia. Aos 40 minutos, máis ou menos, serían as 12 menos 20, quedouse trabado, con indisposición, entrou en parada, baixámoslo do vehículo, estaba na ambulancia ali, pasámoslo a ambulancia. Malia os esforzos dos profesionais sanitarios que estiveron unha hora facéndolle manobras de reanimación, faleceu. Antes deralle tempo de avisar o fillo do matrimonio de 20 anos de que acababa de morrer súa nai. Chamouno el mesmo, chamouno o pai para que se acercase e cando o fillo chegou, o escenario xa vos lo podedes imaginar. A nai fallecida no accidente e o pai na ambulancia. En Muiños están hoxe consternados. Horroroso, pobres. Fixoume shock a noticia. Porque, bueno, non sueles ver noticias así tan cerca, sabes? A verdade é que me despertei esta mañá ca noticia e a verdade é que quedei un pouco impactada. É lamentable que aínda hoxe por hoxe a xente non sexa consciente nin teña conciencia do que supón conducir baixo supuestamente os efectos do alcohol. As investigacións de tráfico continúan. Ao condutor da furgoneta vanlle imputar un delito de homicidio e outro contra a seguridade viaria. Nas últimas horas houbo outro accidente mortal, un atropelo no concello de Pontevedres de Vilaboa en que coincidiron dous factores moi habituais neste tipo de sinistros. Xoel, o peón non levaba posto o chaleco e cruzaba por un lugar non habilitado. Sí, en concreto por este punto da Nacional 554 o seu paso polo lugar de Acuña, no concello pontevedrés de Vilaboa. O home de 78 anos e que residía na casa que poden ver as miñas costas cruzaba esta estrada para recoller auga dunha fonte próxima á súa vivenda e foi precisamente cando regresaba para casa cando un vehículo o levou por diante. Foron varios os veciños que contra as 7 da tarde deron aviso ao 112 deste sinistro. Emerxencias Galicia mobilizou ata aquí a efectivos sanitarios, tamén a Garda Civil de Tráfico e a membros de Protección Civil que nada poideron facer finalmente por salvarlle a vida a este veciño. Tanto a condutora como tamén os ocupantes do vehículo, por sorte, si saliron ilesos. O home faleceu a poucos metros da súa casa no lugar de Acuña, en Vilaboa. Pasaban das 7 da tarde, chovía e cruzou a Nacional 554 nun lugar sen paso para peóns. Presuntamente este señor iba a recoller auga á fonte, a súa residencia é xusto noutro marxe, noutro lado da estrada, e, bueno, ca mala fortuna de que tampouco estaban a unhas condicións climáticas boas, baixa visibilidade, cruzar nunha zona non habilitada, cadaron nun paso de curva con a visibilidade comprometida, e, inevitablemente foi alcanzado por un vehículo. Os ocupantes do coche saíron ilesos, pero o peón de 78 anos quedou ferido grave no asfalto despois do impacto. O 112 mobilizou unha ambulancia ao lugar, pero non puideron facer nada para salvalo. Cando veu a ambulancia ainda respiraba, pero despois ao pouco rato xa dixo que fallecera. Aínda se investigan as causas do atropelo, pero a vítima non levaba chaleco reflector e a visibilidade era escasa. A mellor como estaba o día de moita chuva, era noite, que xa non era día, escurecendo, e ao mellor foi por eso. Ali arriba chamas o conde, onde está o paso de peatóns. Non vas ir ali arriba para ver despois todo alrededor. Circunstancias que puideron axudar a que este veciño perdera a vida cando regresaba de coller auga nunha fonte da contorna. Esta mañá xulgaron na Coruña un delincuente ben coñecido e que trouxo de cabeza durante meses as forzas da orde polos seus presuntos crimes e roubos. De quen falamos, Reyes?
Falamos de José Manuel Martínez Quintáns, máis coñecido como Pandolo, un perigoso atracador con múltiples antecedentes penais. Hoxe sentou aquí no banco dos acusados para responder, entre outros delitos, por 3 intentos de homicidio nunha casa habitada de Ordes. Na vista oral declarouse inocente e dixo que, ao ser descuberto, realizou 4 ou 5 disparos ao aire só para que os habitantes desa vivenda se decatasen de que levaba unha pistola. Porén, unha das vítimas declarou, e sen dubidalo, que eses disparos tiñan unha intención e que, de non ser que a pistola fallou, agora estarían todos mortos. Personas de la familia me rodearon, empezaron a golpearme y ya no había aquí. Yo apunté con la pistola a la gente. ¿Usted apuntó con la pistola? Pero en ningún momento llegué a disparar. No, le hice 4 o 5 disparos robaron, no sé lo que hice al principio para que vieran que tenía un arma de fuego. Así relatou José Manuel Martínez Quintáns, máis coñecido como Pandolo, o que aconteceu aquel 31 de maio de 2023 nunha casa habitada no municipio de Ordes. Uns feitos ben distintos aos que detallaron as vítimas na vista oral. A primeira das testemunhas declarou que tras escoitar un ruido no coche que Pandolo pretendía roubar, asomouse por unha ventá e o viu. Engadiu que nada máis abrir a porta, apuntouno directamente coa pistola a menos de 2 metros e acabou ferindo no abdome. Nese intre baixou ao patio a súa muller, contra a que o acusado realizou un novo disparo coa clara intención de acabar coa súa vida, segundo declarou no xuízo, malia que non a alcanzou porque se protexeu detrás doutro vehículo que estaba aparcado no mesmo lugar. O ver a escena, a nai do ferido abalanzouse sobre o procesado. Este deulle unha puñada e tirouna no chan e, apuntándolle á cabeza, disparoulle á vez que lle dicía: "Isto é porque ti o buscaches", porén a muller salvouse porque a pistola se encasquillou. Agora enfróntase a unha pena de 36 anos e 3 meses de cadea. A defensa pide para él a libre absolución. Porque entendemos que puede haber una eximente completa, entendemos que esa situación o esa petición va a resultar difícil, pero sí que vamos a pedir una rebaja sustancial de las penas. Pandolo ten un amplo historial delituoso. No 2007 en Sada disparou contra a patrulla da Garda Civil que lle deu o alto. Foi castigado con 20 anos de cadea e nada máis obtelo o 3º grado. A finais do 2023 matou presuntamente 2 homes, un en Mazaricos e outro en Culleredo, que descuartizou e desparramou os seus restos en bolsas de lixo polos montes de Mazaricos. 2 asasinatos polos que aínda está pendente de xuízos. Un mozo de Pontevedra aceptou unha condena de 4 anos de prisión e 3.000 euros de indemnización por acoitelar outro home en xuño do ano pasado durante unha discusión. A Fiscalía, que cualificou os feitos como un delito de homicidio en grado de tentativa, tivo en conta a atenuante de alteración psíquica por consumo de alcohol e drogas. Os feitos que hoxe se xulgaban na sección segunda da Audiencia Provincial de Pontevedra sucederon o 5 de xuño do ano pasado. Acusado e vítima pernoctaban nesta vivenda abandonada. Iniciaron unha discusión e durante a liorta cravoulle unha coitela das usadas en aeromodelismo no pescozo. A vítima logrou facer un torniquete e pedir axuda. O agresor fuxiu, pero foi detido ao pouco. A Fiscalía cualificaba os feitos de delito de homicidio en grado de tentativa, polo que solicitaba unha pena de 8 anos de prisión, a prohibición de achegarse a menos de 100 metros da vítima nin comunicarse con el durante 8 anos e unha indemnización de 10.000 euros. As partes negociaron un acordo pena. Na vista de conformidade celebrada esta mañá, o acusado recoñeceuse o autor dos feitos, pediulle perdón á vítima e solicitou ser escarcerado para poder tratar a súa adicción ás drogas. Quero pedirle perdón a Alberto González Barreiro porque en ese momento yo estaba muy mal debido al consumo de tóxicos. Lo que necesito para mi bien es que salir de prisión lo antes posible para poder tratarme adecuadamente e mejorar mi estado de salud mental e físico. O acordo reduce a pena de prisión a 4 anos, a prohibición de achegamento e comunicación a 5 e a indemnización a 3.000 euros. A Fiscalía tivo en conta as atenuantes de reparación do dano porque o acusado xa consignou os cartos, a alteración psíquica por estar baixo os efectos das drogas e o alcohol e a confesión. A defensa agarda lograr agora o seu escarceramento para que poida seguir un tratamento de desintoxicación. Consideramos que evidentemente das circunstancias y así está reconocido precisamente con todos los informes médicos que lo avalan y en definitiva también con los propios reconocimientos de los hechos por parte en este caso del acusado, pues el día de mañana pues debería ser tratado y entendemos que debería ser acogerse precisamente a esa petición el día de mañana. No obstante, insisto, entendemos lo más importante que ha sido un acuerdo satisfactorio por ambas partes, que es en definitiva lo que buscaba esta defensa. O xuízo quedou visto para sentenza e o acusado foi trasladado de novo á prisión.
Todo apunta a que finalmente este 31 de decembro vai rematar outro ano máis en que Lugo e Santiago estean conectadas completamente por autovía. Alejandro, cantos anos levamos nesta situación? Pois a primeira pedra, Raúl, puxose no ano 2009, como poden comprobar, que máis de 15 anos despois segue sen estar rematada por diferentes atrasos. Os veciños de Arzúa e das localidades máis próximas indican que rematala axudaría pois a desconxestionar o tráfico que atravesa as súas vilas e tamén pois a recortar o seu tempo de viaxe. Este último treito de Melide Arzúa son 16 kilómetros que terían que estar rematados a finais deste ano, pero como poden comprobar, todo parece indicar que non se vai a cumprir ese prazo. A menos dun mes para que se acabe o ano, todo indica que as obras da autovía que unirá Lugo e Santiago aínda van tardar meses en rematarse. A espera da finalización dos traballos nos 16 kilómetros pendentes, o tráfico segue a desviarse pola Estrada Nacional 547 no tramo entre Arzúa e Melide. En estas vilas onde se concentran as queixas dos usuarios, en especial dos profesionais do transporte. Vas ás 12 do mediodía e encontraste cunha liada da Virgen. E iso implica pois, o tempo en chegar e o tempo en todo. Porque é o que dicimos, os turismos pasan, pero os camións tardamos máis tempo en media hora que estemos aí atrancados no pueblo, para nós é perdidas. Moitísimos atascos, porque, claro, moito camión que vai coller a autovía aí alante, donde se colle a autovía, antes non pasaba tanto por aquí. Ahora a rotonda, fixadevos que a rotonda é todo camións. É un lío. Isto está colapsado. Isto sempre está colapsado, ainda que digan que non, está colapsado. Tería que abrir xa. Este novo atraso nas obras súmase a todos os anteriores, dende que se abrira o primeiro tramo nos anos 90. De feito, prevíase que a autovía estivese completada en 2010, pero os sucesivos incumprimentos de diversos gobernos levaron a que aínda non estea rematada. Conocendo como conocemos o país, non creo que estea acabado para final de ano. Sería ben que canto antes abriraran o tramo de Melide Arzúa mellor, pero que abriran xa o de Santiso, para que non houbera tanto Melide, eso tamén sería bo. O tema da autovía de momento creo que vai ir para rato, entonces hai que ter paciencia, non queda outra. Segundo o Ministerio de Transportes, a autovía estará terminada canto antes, aínda que non facilitou unha data concreta. Nas obras están a traballar máis dun 100 de operarios e 25 máquinas que se ocupan do afirmado de terras, das drenaxes, da sinalización ou da construción do último paso superior. Unha vertedura de gasóleo causou 2 accidentes de tráfico nas últimas horas no campus universitario de Vigo. Foi un camión que derramaba combustible e que deixou un regueiro duns 5 kilómetros. A estrada de Clara Campoamor e a súa conexión co campus universitario de Vigo converteuse nunha especie de pista de xeo para os condutores que onte á tarde circularon por ela. Algúns deles decatáronse da presenza de combustible na vía. A chuvia era moi intensa, pero estaba máis esvaradía do habitual nestas circunstancias. A situación provocou 2 accidentes por saída da vía nesta rotonda que dá acceso a varias facultades do campus vigués. Afortunadamente, nos 2 casos non houbo que lamentar danos persoais graves. Os axentes desprazados á zona constataron a presenza de gasóleo no lugar dos sinistros e comprobaron que o regueiro de combustible se estendera por outras vías ao longo de algo máis de 5 kilómetros. A policía local tivo que controlar a circulación na zona para evitar máis accidentes e mesmo foi necesario cortar a tráfico nalgúns puntos. 2 camións de bombeiros desprazáronse ao lugar e procederon á limpeza da vía. Hai aberta unha investigación para identificar a procedencia da vertedura, pero todo apunta á perda accidental de combustible dun camión de autoescola. Nas últimas horas, o seu condutor presentouse en dependencias policiais ao detectar unha fuga de gasóleo no vehículo e a coincidencia da aparición da vertedura co traxecto que realizara. Co aviso laranxa activado no litoral e boa parte da frota amarrada polas malas condicións do mar, hai quen tamén goza desta situación. Son, por exemplo, os afeccionados ao surf.
Chova ou vai a calor vanse mollar, pero en días como hoxe, a pesar do aviso laranxa no mar, con prudencia os aficionados ao surf saben que estes son días para poder gozar dun deporte en que andan á procura das ondas. No, aquí a chuvia total, cando caes auga vas a estar mollado igual, o principal é non coller frío. O traxe é imprescindible, pero polo demais é fabuloso. Eu animo a xente que se apunte. Y hay que aprovechar estos días de temporal, bueno, pues para disfrutar un poquillo del invierno también. Dalles igual que chova porque, como din, vanse mollar, saben que con esta situación meteorolóxica van poder coller ondas que con máis gozan, así que botan man da tecnoloxía das aplicacións para saber a que praia ir e en que momento do día. Hay quien es más de un gurú y ahí miras pues la fuerza del mar, periodo y demás, o sea, el viento, la dirección, cómo le da y según cómo esté, pues vas a una playa u otra, dependiendo. Grazas a estas aplicacións, por exemplo, este grupo de surfistas sabían que a praia de Santa Cristina en Oleiros era unha boa opción para practicar este deporte sen risco nin perigo. Cuando está un poquito las olillas grandecillas por ahí, pues aprovechamos las olas de aquí, que para tablas más grandes pues es más cómodo para longboard y demás. De las condiciones del mar y de la playa, claro. Hoy, por ejemplo, con el mar muy grande, Santa Cristina está bárbaro para esto. Gozar dun deporte e dunha afección sen poñer en perigo as súas vidas e o que fan sempre que poden, da igual se chove ou vai frío, porque ao fin e ao cabo vanse mollar igual. A poucas semanas do Nadal, moitos xa empezan as compras dos produtos protagonistas das comidas e ceas tratando de aforrar. Como está hoxe o ambiente no mercado, Mercedes? Quedan 20 días para a cea de Noiteboa e iso nóstase aquí no ambiente que hai nesta praza de Lugo na Coruña. Malia o mal tempo e a chuvia, moitos achegáronse hoxe á praza xa pensando neses menús dos días festivos do Nadal. A alerta laranxa no mar fai que a frota permanezca amarrada polo que hai algún produto que escasea aquí na praza. Con todo, os prezos séguense incrementando semana a semana conforme chegan eses días festivos, esas festas de Nadal, polo que o que recomendan os praceiros é que quen estea pensando en conxelar marisco ou peixe de cara a esas datas, que o faga xa, porque despois da ponte da Constitución os prezos incrementaránse aínda máis. El camarón sí subirá un poquito y el percebe también un poquito, pero es que no sabe, si hay mucho seguirá igual y si no pues según la mercancía que haya. Muy caros, pero es normal. Pobre del que va al mar, buena falta le hace. Eu sempre fago o mismo, que é o camarón, que está carísimo sempre, e salpicón, que tamén está caro, sempre de lombrigante. A ver, de cantos anos me falas pa aquí? Pois moito máis. Do ano pasado a este, ainda non merquei. Veciños do barrio Cacharela, na parroquia viguesa de Teis, reclaman melloras na única vía de acceso ás súas casas. Quéixanse de que o camiño ten tramos tan estreitos que nin ambulancias, nin bombeiros, nin sequera furgonetas dan chegado ás vivendas. Así de xusto entra un vehículo de tamaño medio pola única vía de entrada ao lugar de Cacharela, en Teis. Cuando chegas a esta curva, con esa esquina que sale aí, pois tes que maniobrar nun espacio super reducido. E claro, quedaron unhas curvas, como podedes ver, e uns puntos que ahora mismo, a día de hoxe, están obsoletos porque os coches son moito máis grandes, as ambulancias non entran. Iso é o que máis lles preocupa aos veciños deste barrio vigués. O acceso ás súas casas sen asfaltar nin sinalizar ten varios puntos críticos polos que non poden pasar os vehículos de emerxencias de maior tamaño. Cuando se incendió también el monte del Final, no pasa un camión de bomberos, pasó una furgoneta pequeñita de bomberos y creo que hay un vídeo en YouTube que ves a los vecinos con las mangueras para que el fuego no llegara a la casa. Os propios veciños tiveron que anchar e poñer esta varanda para evitar que os coches emborcaran neste outro punto crítico do barrio. E, por certo, ali abaixo temos a outra entrada, onde as ambulancias quedan encaixadas porque non hai a altura suficiente. Fai 14 anos que morreu miña nai e a ambulancia cando quedou enganchada, tuvo que vir unha grúa para poderla sacar. Que non é a primeira vez que algún vehículo chega aquí e queda coa roda colgando neste lado porque son vehículos demasiado anchos. Piden que o Concello tome medidas para facilitar o acceso dos servizos ao barrio.
Salvar o obstáculo desta esquina sería, din, a solución máis rápida, pero iso implica ampliar a vía sobre terreo privado. Que o faga o Concello, nós non podemos expropiar nin convencer a nadie contra a súa voluntad. É complicado, porque fágase o que se faga, igual se ten que ceder a unha finca ou algo. Pagamos los impuestos como todos y lo único que pedimos son servicios mínimos de asistencia sanitaria, de bomberos. Din que o tapón nos accesos á cacharela fai tamén que os camións de mudanza ou paquetería teñan que completar o camiño a pé para chegaren ás casas. Un atraso, din, que lastra o progreso deste lugar que fai fronteira entre Vigo e Redondela. Veciños de múltiples zonas rurais de Carballo reivindican a necesidade dunha mellor conexión a internet. É o caso dos residentes de parroquias como Aldemunde ou Sofán, onde non se instalou fibra a pesar da demanda dos veciños e dos negocios locais. Este caixón de liña telefónica é infraestrutura de conexión a internet dos veciños de múltiples parroquias rurais de Carballo. Segundo reclaman os residentes de poboacións como Sofán, Aldemunde e propietarios de negocios da zona, a instalación proporciona un servizo inestable dificultando o seu acceso á rede e a posibilidade de realizar chamadas dende hai xa varios anos. En consecuencia, actividades como traballar dende a casa ou consultar a banca electrónica complicáronse de xeito significativo. Aquí non hai fibra nin nada. Aquí vai solamente directo, moi malamente os puntos que colle, pero xa hai moito tempo. En conexión a internet, sobre todo, eso, chamadas moi flojas, hai que buscar un punto alto, estratégico, así, para ter algo de cobertura. Desde que pasou a pandemia, na pandemia, bueno, foi genial, non había problema ningún con conexión ninguna, nin de teléfono tampouco, pero despois deso empezou a fallar. Ante as solicitudes dun mellor servizo por parte dos veciños, o Concello de Carballo habilitou unha antena de telecomunicacións nunha pequena poboación próxima, Aldemunde de Arriba. Con todo, a medida non deu os resultados agardados máis aló das vivendas dese núcleo. Por outra banda, dende a veciñanza sinalan as compañías de telefonía que visitaron a zona en múltiples ocasións, pero non chegaron a establecer os postes para mellorar a cobertura. Chamei a un montón delas e, de feito, casi como quen se di, non existimos no mapa para eles. Non existimos. Existe Aldemunde de Arriba, existe Calvelo, pero nós non existimos. Viñeron moitas compañías mirar, pero todos dicían o mismo, que eran moitos postes para dúas casas, pero claro, todos dicían o mesmo, que viñeron ver, viñeron tomar medidas, de feito dixeron que por unha vez dixeron que sí, que os iban poñer, pero nada, estamos esperando. Os residentes lembran que hoxe en día o acceso a internet convertiuse nun servizo básico para calquera persoa e piden melloras na instalación que equiparen coas do resto do concello. Unha cafetería de Ourense agasalla 60 cestas de Nadal. É unha tradición de hai anos que a súa clientela agarda con ilusión. Con cada consumición, danlles unha papeleta de baldes e os números coinciden co sorteo da 11 diario, levan o lote de produtos para a casa. É bastante completo, ten un surtido variado, ten turrós, champán, 3 variedades de vino, tempranillo, rioja, e logo ten algo de embutido ibérico, chorizo salamanca, salchichón. E tamén conservas, bombóns, doces, todo isto leva a cesta que cada día sortean nesta cafetería do barrio ourensán de Mariña Mansa. 60 en total agasallan entre a súa clientela. Compensa? É un esforzo económico moi importante, é verdade que é un esforzo económico significativo, pero bueno, vamos a pensar que sí, que ao final que conseguimos a fidelización por parte dos nosos clientes, que é o que máis nos preocupa nestes momentos. As papeletas danas de balde con cada consumición. Se as cifras cadran coas últimas do sorteo da 11, premio. Sempre estás que ilusión a ver se che toca. Está ben. Así para repartir ca familia. A ver si toca. Sí, a ver si toca. Xa me tocou unha cesta. E, bueno, desde entón seguimos xogando e, bueno, ben, estou moi contento con vir aquí. Tratanos moi ben os clientes, é un detalle moi bo. Non vai teledirigido, non vai nada, pode tocar ao calquera, pode tocar a alguén que pase por aí despistado pola calle, que nunca viu o bar, entra e dice, bueno, vou tomar un agua, por exemplo. E ao mellor ese día leva a cesta. Iso é máis democrático imposible. A clientela encantada con esta tradición de xa hai anos. A ver se nos toca o 105, para a cesta. Tal é o tema que xa non nos podemos deixar de facer.
porque xa non lo piden os clientes. Quero decir que xa os clientes nos dicen, oye, cando empezamos cas cestas? Como vai este ano das cestas? Este ano empezaron a principios de novembro e rematan a finais de decembro. Un ben con máis ganas, por suposto. A ver si a sorte se lle dá por sorrir e ven a cestiña para levar para casa. La verdad que los dueños son divinos, nos tratan muy bien, hace años que venimos y bueno, y siempre tienen una sorpresa. Nunca me tocou un alfiler, Mira, Pero repartir. Mira, acabo de tirar os de ayer. Haberá que tomarlle outra. Cantas máis consumicións, máis posibilidades de levar a cesta de Nadal para casa.